Cando vostedes digan, podemos? Sí? Perfecto. Bueno, pois antes de nada, como sempre, moi bons días e, como sempre, tamén, moitas gracias por asistir a esta rolda na que queremos informar do acordado na Xunta de Portavoces na que acabamos de concretar a orde do día do pleno da vindeira semana, sesión plenaria que, por certo, vai dar comenzo coa comparecencia de dous conselleiros. Primeiro lugar, continuando coa presencia dos conselleiros para dar conta das líneas xerais dos seus respectivos departamentos, pois nesta ocasión será a quenda da conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático que pasará polo plenario para expoñer polo miúdo os proxectos e os programas a desenvolver dende a súa consellería no curto, medio e longo prazo. En segundo lugar, terá lugar pois unha das tradicionais comparecencias posveraniegas que a da Conselleira de Medio Rural, neste caso, para dar conta do resultado do Plan de Prevención e Defensa contra os incendios forestais de Galicia, unha vez rematada a tempada de alto risco de lumes do ano 2024. Dentro do apartado de proposicións non de lei dende o Grupo Popular, imos poñer o foco en dúas cuestións que consideramos claves dende o punto de vista do futuro económico e social de Galicia, e máis en concreto da Mariña Lucense e do autogoberno de Galicia e da prestación dun mellor servicio a todos os galegos. A primeira desas proposicións non de lei ten que ver cunha cuestión que nos preocupa especialmente polo que representa para a economía da comarca da Mariña Lucense e, en xeral, para toda Galicia, o futuro da factoría de Alcoa, en San Cibrao. O goberno de Pedro Sánchez está a demostrar a súa incapacidade para poñer enriba da mesa un marco enerxético estable e competitivo que garanta o futuro de Alcoa na Mariña Lucense, ao que se engadiu recentemente que esta factoría non poderá optar nesta actualidade a recibir as axudas do mecanismo de compensación de custes de emisións indirectas de CO2 nin beneficiarse dos recursos procedentes dos fondos europeos vinculados ao PERTE para a descarbonización. Dende o Goberno galego e dende o grupo que o respalda, levamos moito tempo solicitando ao Goberno do señor Sánchez a convocatoria da Comisión de Seguimento de Alcoa, unha demanda que tamén é respaldada polo Comité da Empresa, co obxectivo de facer un análise da situación da empresa, así como do cumprimento do pacto de viabilidade que asinaron traballadores e empresa e que incluía unha serie de investimentos nesa factoría. O compromiso firme da Xunta con esta empresa está máis que demostrado e foi o propio presidente Rueda o que xa mantivo unha reunión co Comité de Empresa para trasladarlle a súa absoluta disposición a acudir a unha reunión en Madrid ao máis alto nivel con representantes do Goberno central. Este compromiso do Goberno galego tamén se pon de manifesto no cumprimento dos seus deberes coa tramitación tanto dos parques eólicos pendentes da Administración galega como da ampliación da balsa de Lodos Vermellos, un compromiso que, por certo, contrasta coa situación de bloqueo a que ten sometido o Goberno central a tramitación dos indispensables parques eólicos que surtirán de enerxía eléctrica a futura planta, ou no futuro, para esa planta de Alcoa. E diante desta situación, o Grupo Popular amosa o seu apoio aos traballadores e traballadoras que, indirecta ou directamente, vense afectados pola situación de incerteza da fábrica de alúmina e aluminio da Mariña Lucense e quere amosar especificamente a súa solidaridade coas familias afectadas. E reiteramos a solicitude ao Goberno de España para que convoque de xeito urxente e inmediato a mesa de seguimento do Pacto de Viabilidade coa participación ao máis alto nivel dos titulares dos Ministerios de Industria e Turismo e de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico. Instamos a que comprometa unha consignación de 74 millóns de euros correspondentes ao mecanismo de compensación de custes de emisións indirectas de CO2 que non percibiu esta empresa entre os anos 2018 e 2021, así como o aumento da dotación orzamentaria destas axudas ata o máximo legalmente permitido pola normativa europea, a que autorice sen máis dilación os parques eólicos de competencia estatal vencellados a contratos a longo prazo para a produción de enerxía a prezos competitivos que prevén suministrar a factoría Mariñá, e a que articule unha línea de axudas públicas e de apoios extraordinarios que garantan o investimento para a modernización da planta no mesmo sentido que as que recibiron outras empresas tamén declaradas
estratégicas polo Estado e que parecen ter mellor sorte que a factoría galega. A segunda das proposicións non de lei do Grupo Popular ten como obxectivo, solicitar ao Goberno de Estado a transferencia da competencia dos servicios de meteoroloxía e estudios oceanográficos, iniciando os trámites para establecer un marco normativo propio. Os últimos acontecementos ocorridos en Valencia e outras comunidades autónomas por fenómenos meteorolóxicos adversos, así como os acaecidos en Galicia na última alerta activada, poñen de manifesto a importancia de ter información precisa sobre os cambios meteorolóxicos, así como a potestade de poder activar alarmas baseándose na cercanía dos servicios e na precisión aportada pola experiencia de quen ten coñecemento exacto do territorio. O control terrestre no mar das condicións do tempo é decisivo, en primeiro lugar, para a seguridade das persoas, pero tamén para a actividade de empresas, o patrimonio en xeral e a conservación de infraestructuras, entre outras moitas cuestións. Como saben, o artigo 149.1.20 da Constitución española establece como competencia exclusiva do Estado o servicio meteorolóxico, circunstancia que non debería ser inconveniente para que Galicia reciba a súa transferencia, xa que existe unha previsión no Estatuto de Autonomía de Galicia, concretamente no seu artigo 27, no número 32, as restantes materias que con este carácter mediante lei orgánica se sean transferidas polo Estado. Deste xeito, consideramos que se o Goberno central tivese verdadeira intención para traspasar a Galicia esta competencia, existe un marco legal axeitado e con garantías para poder facelo. Aínda que tamén debo confesar que despois da experiencia que estamos a sufrir co traspaso de competencias e dos medios humanos e materiais para que Galicia asuma as súas competencias sobre o seu litoral, non somos moi optimistas para que finalmente as competencias en materia de meteoroloxía recallan na Administración galega, entre outras cousas porque, como afirmaba hoxe o propio presidente, pois nin sequera se dignaron respostar a nosa solicitude. E xa para rematar, e antes de poñerme a disposición para atender preguntas que consideres oportuno, tres cuestións que quixera aclarecer en relación ás preguntas que vamos formular. En primeiro lugar, e logo de que as principais aseguradoras decidiran non presentarse ao concerto da mutualidade dos funcionarios, UFACE, a consecuencia do infrafinanciamento previsto polo Goberno central para a prestación destes servicios a máis dun 1,5 millón de usuarios, que os deixaría sen prestacións sanitarias e veríanse obrigados a volver ao sistema sanitario público. E, polo tanto, queremos coñecer que valoración fai a Xunta da posible transferencia deses usuarios de UFACE á sanidade pública. Unha segunda pregunta céntrase en coñecer as novidades que a Xunta introduciu no Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións de Galicia como consecuencia da recente actualización levada a cabo. Como decía antes, logo da catástrofe que vivimos en Valencia e Castela-A Mancha, pois quedou moi claro que previr e reducir no posible os accidentes e os danos acontecidos mediante a movilización de servicios de evacuación e de asistencia sanitaria, así como de lugares de alonxamento para os evacuados e de mecanismo de restauración das vías de comunicación e servicios básicos afectados, son cometidos fundamentais todos eles para minorar as consecuencias dunha inundación entre a sociedade. E, polo tanto, queremos coñecer esas novedades. E, por último, e despois das últimas informacións publicadas nos medios respecto das novas tarifas de peaxe nas autoestradas de titularidade estatal, concreto na AP9 e na AP53, dende o Grupo Popular queremos saber a valoración do Goberno galego sobre o incumprimento, o novo incumprimento dos compromisos do Goberno do señor Sánchez respecto da aplicación de forma inmediata de descontos comprometidos nas autoestradas estatais en Galicia. Estamos diante dunha nova burla do Goberno central con todos os galegos e, sobre todo, cos usuarios destas autoestradas coa complicidade vergoñenta do Bloque Nacionalista Galego que tanto se enorgullece, por certo, do pacto asinado para facilitar a investidura do señor Sánchez, pero que en realidade, ou a realidade constatable, é que Galicia sigue coas autoestradas estatais máis caras de España e orfa dos descontos e bonificacións anunciados. E con isto dou por rematado todo o que ten que ver co pleno, e se me permitides, iso sí, unha última cuestión sobre unha artificial polémica que se está a levar a cabo respecto da habilitación ou a solicitude de habilitacións de LUNS para os traballos da Comisión de Investigación. Unha habilitación que solicitamos nos parece que un obxectivo
facilmente comprensible, que é o de facilitar a comparecencia de persoas que poidan ter dificultades para acudir nas datas inicialmente previstas. É unha práctica absolutamente habitual no Parlamento de Galicia, non é a primeira habilitación que se fai de luns. Nos creemos sinceramente que facilitaría a comparecencia desas persoas, por exemplo, como o señor Illa, se fose que o señor Illa tivese interés en comparecer, anda que onte a noite tuvemos noticias, xa nos manifestou que non ten intención de acudir ao Parlamento de Galicia en base a pronunciamentos xurídicos previos e anteriores. É unha mágoa, porque, aínda que é certo que existen esos informes que indican con claridade que non existe obriga de comparecer por parte de responsables do Goberno central, tampouco impiden a súa comparecencia voluntaria. E nos gustaría que se tivese achegado, porque, como dixemos, o señor Illa sempre falou moi ben da xestión durante a pandemia que realizou o Goberno galego, e nos gustaría que tivese acudido para rectificar esa boa impresión e tamén para garantir que no ámbito que lle corresponde de fiscalización dos fondos que se transferiron á Xunta de Galicia todo se fixo acorde ao que consideramos estrictos criterios por parte do propio Goberno de Estado respecto da súa correspondente fiscalización. Non vai ser posible, o lamentamos moito, pero en previsión de que houbera outras persoas que simplemente non acudiran por imposibilidade material na data acordada, poñemos a disposición da Comisión eses luns que despois, en función de como avance, pois serán ou non serán necesarios que finalmente se ocupen ou simplemente queden aí habilitados e sen necesidade de que se celebre ninguna sesión, porque todo se produciu coa normalidade co que nos gustaría que se desenvolvese esta comisión e non co esperpento no que a pretenden convertir o Bloque Nacionalista Galego e o Partido dos Socialistas de Galicia. Pola miña parte non teño moito máis que engadir, salvo que vos me queirades formular algún tipo de cuestión. Mire, os membros de PSDG e BNG non teñen ninguna intención do que o señor Feijóo veña aquí a comparecer a contar a verdade. O que queren, evidentemente, facer un novo paseillo, porque polas cuestións que fosen, e a nos se nos escapan, non conseguiron facelo na comisión na que sí estaba establecida a comparecencia do señor Feijóo, que era a que se iba a celebrar no Congreso. E, polo tanto, o que pretenden é utilizar o Parlamento de Galicia como unha cámara con carácter sustitutorio, e non nos parece razoable. Entre outras cousas, porque todavía non entendemos cal é o interés. Todavía non se suscitou ninguna soa cuestión que non tivese sido abordada e respostada de maneira recurrente durante os 13 anos de goberno do señor Feijóo. A mí me gustaría que alguén nos dixese cales son as cuestións de interés que amosan os grupos da oposición. En calquera caso, eu lle recordo, porque parece que non teñen demasiado interés os grupos en que se recorde, que o noso plan de traballo sufriu unha oferta que partía de 39 comparecentes, aceptamos aumentar esas comparecencias hasta as 55 persoas. E foi a falta de vontade do BNG e do PSDG a que impediu esas incorporacións. Do mesmo xeito que foi a falta de vontade do BNG e do PSDG a que impediu que se incorporara toda a documentación que tiñamos aceptado e que agora están solicitando vía artigo 9 nunha sorte de filibusterismo, en fin, parlamentario, do que un se asombraría se non fose porque se acaben poucos asombros neste Parlamento. Eu volvo a repetir, creo que hai dous partidos que pretenden convertir esta comisión nunha trituradora da verdade, pero afortunadamente a verdade case sempre se abre paso e todas as comparecencias que se están producindo están desmontando de maneira contundente as insidias que algúns levan repetindo durante 13 anos e que agora nos queren vender como se foran unha novedade a tratar neste Parlamento.
Onte a noite mo confirmaron a mí, sí. Por suposto. Por suposto, a única diferencia é que Feijóo leva comparecendo 13 anos no Parlamento de Galicia e ella sería a primeira vez. E a outra cuestión é que ella sí podería contestar sobre unha parte que para nós é moi interesante, sobre a que non respostou ninguén todavía neste Parlamento, que é a fiscalización dos fondos transferidos durante a COVID a Galicia, das que, por certo, o Goberno Central non indicou ningunha soa taxa. Exactamente que igual que fixeron aquí pois os encargados desa fiscalización, que foron pois os funcionarios, evidentemente, da Xunta de Galicia e, posteriormente, o Consello de Contas, que tamén nos seus sucesivos informes indicou que non hai ninguna soa taxa de ilegalidade e o único que indica son defectos formais que deberían de ser facilmente entendibles para calquera que tuvese vivido en primeira persoa a pandemia, como creo que nos aconteceu a todos, e que seguese diariamente nos medios de comunicación as dificultades que tiñan todas e cada unha das administracións públicas para conseguir material sanitario básico para salvar vidas. Galicia non só salvou moitas vidas dos galegos, senón que gracias á súa boa xestión, en momentos puntuais pudo poñer ese material a disposición doutras comunidades autónomas e incluso do país veciño, de Portugal, ao que lle ofrecemos a nosa asistencia no máis duro da súa pandemia. Eso creo que é algo moi indicativo do bo facer da Xunta de Galicia, dos servicios sanitarios galegos e, por suposto, do goberno que entonces presidía Alberto Núñez Feijóo. Algúnha cuestión máis? Oye, pois moitísimas gracias e vémonos en sucesivas roldas.